Para os nacionalistas, o goberno municipal debe realizar coa máxima urxencia posible unha actuación integral no pabillón polideportivo da Rúa Venecia, debido ás innumerables deficiencias que presentan as instalacións. Unha das máis significativas atópase na cuberta do polideportivo, que mesmo obrigou en máis dunha ocasión a ter que suspender algunha das actividades deportivas programadas. Fixéronse arranxos para evitar determinado tipo de filtracións e goteiras que había, pero esa problemática non se solucionou. A día de hoxe só hai que estar dentro do polideportivo para comprobar como o teito da propia instalación está caendo, está cheo de humidades, está absolutamente deteriorado e non só afecta ao teito estas filtracións, estas goteiras, senón que eso é o máis importante, está afectando xa tamén ao solo, a madeira das propias pistas deportivas. En moitos sitios esta madeira está levantada, a propia pista está absolutamente deteriorada en moitos lugares, fixéronse parcheos, arranxos pequenos, pero dende logo a situación non é a máis adecuada. Tamén fan alusión aos problemas que presentan actualmente os vestiarios, que precisan dunha renovación, as bancadas ou algúns dos elementos de xogo das instalacións, como poden ser as canastras. As gradas están tamén moi deterioradas, teñen gretas, teñen tamén afectación de humidades, elementos imprescindibles para a práctica deportiva, como poden ser as canastas e outra serie de elementos, insisto, imprescindibles para a práctica deportiva, teñen desperfectos que non son arranxados, os vestuarios tampouco están na mellor situación, polo tanto, a nos parece que, de unha vez por todas, hai que actuar nesta instalación, insisto, tan importante para o noso concello, facer estes arranxos imprescindibles e, dende logo, o que é necesario é cambiar o que é o mantemento e a atención no día a día da instalación.